Os muiños son uns dos elementos etnográficos máis senlleiros e identificativos da paisaxe cultural e natural de Galiza. Construcións vencelladas á vida agraria, cuxa función foi fundamental para a supervivencia das xentes e para o desenvolvemento económico da sociedade. Unha vez o cubo cheo, tirabas da piadoira e o muiño se poña en marcha. E logo que tiñas que regulalo a caída do gran, según fora máis verde, máis seco, máis menudo, máis grueso. O que diferencia o muiño das demais construcións exxectivas que temos no rural galego sería os mecanismos que ten de funcionamento. Si tiñas o farol preparado que tiña unha vela, si non tiñas vela tiñas que levar un candil de gas. O clásico do muiño era o farol con unha antorcha de aceite. Había veces que tocaba de noite, había que ir, que eran turnos, non é? A uns tocaba de día, outros de noite. Cada 9 días muías, xa se acababa o pan tamén. Arredor do que é do pé, aí sale a fariña máis muda, que se chama o óleo. O óleo da fariña, que se aproveitaba antiguamente para papas, para o caldo. Estropease se traballan mal, que non teña millo. Depois do resto, claro, vaise gastando, a mó vaise gastando, que pois hai que picala. Iso hai que picalo, que non se ve, teñen unhas grietas que é onde sale a fariña polos lados. Muiños, igual que acontece coa taberna ou co adro da igrexa, son lugares de reunión, lugares de agregación, lugares tamén de vida social. A mí me gustaba moito ir ao muiño, porque se pasaba a ver, non? Aquí de algún pillabán, de algún mozo que rondaba o muiño sabendo que aquela muller viuda, solteira ou casada iba a ir ao muiño, iba a estar unha tardiña ou un anoitecer ou algo así, entón a mellor pois podería haber historias desas, con toda seguridade. Eu viña con meus pais e, bueno, pero tiña medo, ante todo a caer, porque por aí isto era tremendo. Home, que che veña unha persona a meterse contigo, eso. Tiñan roubado a fariña e o millo de noite dos muiños. Tiñan roubado. A nós nunca nos tocou. Ou entrar á forza bruta. Que non se perdan estes espacios etnográficos, estes elementos que foron fundamentais para os nosos pasados. Como eu de pequeno viña con meus abuelos aquí a moer, me gusta volver a ver funcionar e que os meus netos poidan vir a facer o mismo que eu facía con meu abuelo. Polo menos ter esa referencia, poder visitalos e poder sempre que formen parte da nosa historia e do noso legado. Anda e non ten pés, come e non ten boca, canta comida lle dan, toda lle parece pouca.